Auga Radio, a túa radio. A poesía, como forma de expresión artística, é un dos máis antigos camiños percorridos pola humanidade para responder, en numerosas ocasións, aos sentimentos. Amor, crítica, enfado, tristeza... Mais, desde os seus inicios, semella que até case onte existiron delimitacións temáticas, vocabularios restringidos, no caso que a persoa que suxeitara a tinta ou o lápis fora muller. Porén, no percorrido contemporáneo, apareceron poetisas que reclamaron o seu espazo dentro desas visións acoutadas para o mundo feminino, e racharon a norma, a moral e mesmo as súas propias vidas co fin de expresar en verso o seu interior. O capítulo de hoxe do noso podcast cotián A Pedra da Poesía queremos mergullar nas traxectorias vitais e na obra lírica dun grupo de mulleres que, sen ligazón maior que certos puntos temáticos, construíron a base da coñecida como poesía confesional moderna. Elas foron Marina Tsvetaeva, Alejandra Pizarnik, Anne Sexton e Sylvia Plath. Comecemos. As artes sempre amosaron unhas características heteroxéneas. O peso persoal a todos os niveis de contexto, contido e estilo, algo que queda aínda máis referendado na poesía, é chave para observar estilos e patróns diferentes. Na mentres, as correntes líricas tamén reflicten relacións comúns. Ben a temática, ben a propia natureza das autoras e autores, levan os investigadores e mesmo as propias artistas por mor da defensa ou a busca dun obxectivo conxunto a agrupar obras e poetisas en xeracións semellantes. E a poesía confesional non ia ser menos. A literatura confesional é un xénero narrativo e poético que naceu nos Estados Unidos nas décadas centrais do século XX. Este consiste na expresión de detalles íntimos da vida do artista, erixindo a subxectividade persoal até o punto máximo de asalogar a forma e o continente da escrita. A enfermidade mental, a sexualidade, as adiccións e mesmo problemas femininos agochados ou tabús para a sociedade da época marcaron as obras de artistas masculinos e principalmente femininos, caso das poetisas devanditas Anne Sexton e Sylvia Plath. Ademais, non foron moitas as que, fora do mundo anglosaxón, centraron a súa obra lírica nesta liña, sendo Alejandra Pizarnik e Marina Tsvetaeva, esta case como precursora do xénero nas décadas de 1920 e 1930, os mellores exemplos. Falemos, pois, dun conxunto de poetisas que conformaron unha rede invisível entre elas para ofrecer ao mundo unha visión dura, a par de posmoderna, duns problemas individuais que, en realidade, asolagan ao mundo enteiro. Marina Tsvetaeva foi unha poeta rusa de ascendencia burguesa que medrou entre aureolas de arte, permitíndolle traballar na literatura desde moi nova ata o punto de ser considerada como unha das grandes literatas rusas do século XX. Neste contexto familiar de abundancia, traduco os escritores máis trascendentais daquel entón e comezou, pois, a publicar as súas obras con 18 anos, deixando entrever un estilo de escritura concentrado na estética que deixaba relegado a un segundo plano a mensaxe. Neses primeiros intres coñeceu a seu futuro marido co que tivo 3 fillos. Porén, o estoupido da Revolución de Outubro en 1917 e o recrutamento do seu marido entre as faccións contrarrevolucionarias durante a Guerra Civil Rusa dos anos posteriores trocaron por completo a súa vida. Coa victoria do Exército Vermello, a familia perdeu os seus ingresos e Marina viuse na briga a acudir á asistencia social pública para se poder alimentar. De feito, internou as súas fillas nun orfanato porque non as podía manter,
como consecuencia de situacións contraproducentes, entre eles a fame extrema, unha delas morreu aos poucos meses. Todo isto fixo que concibira a escritura como unha vía de escape, unha forma de fuxir das circunstancias que non podía controlar, mais non acadou rédito económico máis que coa traducción de obras de outros autores. Así mesmo, a derrota das tropas blancas levou ao seu marido a escapar a Europa Occidental, transitando entre Praga, Berlín e París ata que se reencontraron varios anos despois. Namentres, o seu retorno a Moscova supuxo unha lousa máis para a poeta. Acusado de espiar a prol de Rusia durante a súa estadía parisiense, os franceses tamén o ligaron ao asasinato dun axente dos seus servizos de intelixenza, razón que o levou a se trasladar forzosamente a Rusia. Porén, ali foi detido por espionaxe, torturado e fusilado, a par de que a súa outra filla foi enviado a un gulag. Por mor de todas estas tristezas, caeu nunha depresión que a levou a suicidio en agosto de 1941 durante o inicio da Segunda Guerra Mundial. Alejandra Pizarnik naceu en Bos Aires, en abril de 1936. Xa dende pequena se sentía fora de lugar por mor das constantes comparacións coa súa irmá maior. O carácter desta respondía a un prototipo de filla perfecta, mentres que a personalidade de Alejandra amparaba portes de rebeldía e susceptibilidade, condicionada ademais polas súas crisis asmáticas e a súa tartamudez. Tratábase dunha muller de ascendencia ucraína que emigrou cara ao continente americano debido ao antisemitismo e aos conflictos previos á Segunda Guerra Mundial en Europa. Superada polas circunstancias, xa na mocidade caeu irremediablemente nos trastornos da conducta alimentaria e comezou a desenvolver unha adicción polos medicamentos psiquiátricos. Matriculouse en Filosofía e na Escola de Xornalismo na Universidade de Bos Aires, deixando paulatinamente atrás esta derradeira facultade para se centrar noutros proxectos de maior importancia persoal, como a literatura, a traducción e a historia. O primeiro libro que publicou se titulou A última inocencia, a través do cal o seu estilo intimista, confesional e sensual arremeteu contra os principios inherentes á sociedade daquel entón. Nos seus poemas trataba, por exemplo, a nostalgia pola infancia perdida, a procura de identidade propia, a morte, a estranxeiría ou a relación entre a vida e a poesía. Con 24 anos trasladouse a París, onde traballou para editoriais francesas e estudou outras dúas carreiras, demostrando a súa insaciable sede intelectual e os seus ilustres talentos. 4 anos após regresou a Argentina e publicou 3 das súas principais obras: Os traballos e as noites, Extracción da pedra da tolemia e O inferno musical. Tras a morte do seu pai en 1967, os seus versos e as súas entradas narrativas tornáronse máis escuras, penetrando na depresión e na ansiedade que asolagaban. Ingresou no Hospital Psiquiátrico de Bos Aires tras un primeiro intento de suicidio, posto que xa non era quen de soportar a dor e as ausencias. Non obstante, ninguén puido evitar que, en 1972, morrera dunha sobredose provocada pola voluntaria toma desmedida de medicamentos. Anne Sexton foi unha escritora estadounidense que viviu entre 1928 e 1974, acadando un recoñecemento social dado polo emprego nas súas obras de certas temáticas tabú: a menstruación, o aborto, a masturbación, o incesto, o adulterio ou as drogas. Sexton rexeitaba o pudor co que se abordaban no mundo anglosaxón e mostrou as teimas agochadas tras a coiraza social constituída polos prexuizos dunha comunidade patriarcal que tremía e aínda treme ante todo aquilo que non entende. A través dos vestixios do seu pasado podemos esclarecer a súa infancia. Tratábase dunha nena rebelde, desafiante e desobediente, nada entre a innata protección económica dunha familia burguesa, mais que loitou contra as injustizas presentes na súa realidade, malia ser perseguida polos trastornos psicolóxicos que sufriu. Pénsase que detrás dunha actitude enfocada cara a gloria perpetua atopábase unha muller sensible que vivía nunha constante contradicción entre o éxito profesional e o caos interior. A súa literatura nace da necesidade de trasladar a outros corpos a angustia desesperada dunha depresión posparto tras considerar a poesía como un medio a través do cal condensar todo aquilo que levaba dentro e que, dun xeito ou doutro, a perturbaban. A súa filla, tamén escritora, editou un autorretrato en cartas anos após o pasamento da súa nai.
Na obra seleccionou varias misivas derivadas da abundante correspondencia dela, chegando a declarar que, mentres desenvolvía os seus traballos de ascendente preponderancia, o seu entorno padecía as consecuencias dos seus trastornos e posteriores ingresos, pero tamén gozaba das mostras inequívocas de agarimo que profesaba cara aqueles que quería. Poderíamos dicir que o recoñecemento de Sexton xorde pola forza das súas palabras e da súa personalidade, tanto nos libros como nas comparecencias públicas que realizaba, aínda que tamén foi unha das escritoras máis criticadas da época por mor da súa demandita forma de tratar a feminidade. En 1963 chegoulle a nova de que a súa amiga, a tamén poetisa Silvia Plath, da que falaremos nuns intres, se suicidara con tan só 30 anos. Este feito resultou ser un pulo alentador para as súas futuras conductas suicidas que acabarían por triunfar en outubro de 1974, aínda que sempre sentira unha extraña atracción pola morte, que incluso lle intentou inculcar a súa filla. Silvia Plath naceu tamén nos Estados Unidos, na cidade de Boston en outubro de 1932. De ascendencia alemá e carácter perfeccionista e aplicado, medrou a carón da súa familia e, con tan só 8 anos, publicou o seu primeiro poema nunha revista estadounidense, evidenciando o seu potencial e demostrando o indeleble vínculo que existía entre ela e as letras. Tras a morte do seu pai en 1940 e con 9 invernos apenas consumidos, caeu nunha depresión da que non se recuperaría ata ben entrada a súa etapa universitaria. Sendo adolescente, comezou a escribir un diario persoal, como tantas outras escritoras, que perduraría durante o resto da súa existencia e incluso despois desta, trascendendo na memoria da sociedade a través dunha pluma intensa, melancólica e escura. Cuestionábase o seu rol como muller nunha sociedade que lle impuña o papel de nai e esposa, en contraposición coa súa intención de ser unha feminista radical. Pouco despois de comezar os seus estudos universitarios, intentou suicidarse por primeira vez e foi ingresada nunha institución psiquiátrica na que a trataron con electrochoques. Grazas a isto puido rematar a carreira con matrículas de honra e trasladarse á Universidade de Cambridge, no Reino Unido. Alí coñeceu a seu marido, o poeta inglés Ted Hughes, co que residiu en Estados Unidos entre 1957 e 1959 para se trasladar temporalmente de novo a Inglaterra. Ademais, no país inglés tivo a súa primeira filla e publicou o seu primeiro poemario, O Coloso. O seu estilo poético quedou determinado pola experiencia que tivo na BBC recitando o seu poema Tres mulleres, unha composición que aborda a maternidade dende unha perspectiva feminista e persoal tras sufrir un aborto que a marcou para sempre. A partir dese momento, Plath comezou a escribir coa intención de transmitir, de conmover a sociedade a través duns poemas escritos para ser recitados e non sepultados. En 1962 naceu o seu segundo fillo e separouse do seu marido, posto que a relación entre ambos os dous escritores se tornara tóxica tras descubrir varias infidelidades por parte del, a par de padecer os seus malos tratos. Un ano após publicou a súa primeira e única novela, A campa de cristal, unha especie de autobiografía na que plasma a depresión que naceu da inestabilidade emocional e económica, da enfermidade e da soidade, constituindo unha das etapas máis escuras da súa vida. Porén, uns meses máis tarde, quietou a vida introducindo a cabeza no forno e abrindo a chave do gas, desbordada por unha tristeza inabarcábel e un trastorno bipolar contra as que loitara dende a súa xuventude. Silvia Plath converteuse nun dos referentes máis importantes dentro da poesía confesional co seu libro Ariel, considerada a súa obra mestra pola transparencia e honestidade dos delirios que transmite. Foi publicada polo seu ex-marido tras a súa morte e algúns profesionais amparan a hipótese de que puidera haber alterado os manuscritos para beneficio propio, destruindo aqueles nos que narraba o seu matrimonio. Foi a primeira autora en recibir o Premio Pulitzer da poesía de xeito póstumo en 1982, en recoñecemento á súa poesía completa. Tras expoñer o percorrer vital das devanditas autoras, somos quen de fiar uns camiños máis comúns que diferenciais. Sen dúbida, o mundo anglosaxón vai determinar a meirande parte das pegadas das escritas das poesías, aínda que é ineludible a corrente propia eslava, tinguida, iso sí, do influxo do occidente europeo da maior do grupo, Marina Tsvetáyeva. Amais, as súas orixes comparten a súa pauta común de procedencia de familias burguesas, máis ou menos sólidas a nivel económico que lles permitiron ter unha formación académica universitaria.
Pero a ligazón fundamental entre elas e as súas obras, xa que só coñecemos unha relación de amizade entre Plath e Sexton, foron as súas curtas vidas marcadas ben por situacións de catarse familiar, ben por problemas de saúde mental que, en varios casos, se conxugaron até o punto de asolagar totalmente as súas plumas. Asemade, non debemos esquecer o contexto histórico-político e social ao que se enfrontaron estas mulleres. Mentres que Svetaeva se moveu nun mundo aínda absolutista antes do 1917, Pizarnik, Sexton e Plath camiñaron polas décadas centrais do século XX no intre previo ao cambio nado cos movementos da contracultura dos anos 70. Tampouco as liñas temáticas, os vocablos e a forma do continente quedarán exentos das súas inquedanzas, procesos vitais e particularidades. Quizáis a obra de Svetaeva teña un cariz máis costumista polo propio marco temporal no que vive, mais sí que está cargada dun compoñente feminino feminista que xa será obvio no resto de autoras. De feito, Pizarnik ou Plath desembocan toda a súa trascendencia a esa visión feminina dos seus versos, tal e como reflicten asuntos únicos da realidade cotiá da muller e que se presentaban vetados en certos espazos de expresión. Sexa como for, a dor, a pobreza, a intrascendencia vital, o case culto á morte ou a expresión visual e clara de angustias psicolóxicas si están presentes nas liñas de cada unha delas. En síntese, a expresión libertaria dos contidos máis alo do marco delimitador dos rexistros poéticos do momento será que marque definitivamente esa ruptura coa estética e a temática considerada axeitada para o ámbito feminino do século XX. Podemos, pois, incluir o seu labor como precedente inmediato aos procesos de ruptura das mentalidades das sociedades de posguerra, as cales se tinguiran, en numerosos casos, dun reforzo dos valores tradicionais en moitos ámbitos, caso dos dereitos e liberdades da feminidade. Escoitemos, de forma directa, esas verbas. Eu ia envolta en peles negras e en peles brancas, e ti desfixéchesme, e logo colocáchesme na luz dourada, e logo coroáchesme, mentres fora da porta a neve caía en dardos diagonais. Mentres 10 centímetros de neve amontoábanse como estrelas en pequenos fragmentos de calcio, estábamos nos nosos propios corpos. Este cuarto enterrarános, e ti estabas no meu corpo, este cuarto vivirá máis ca nós, e primeiro frotei os teus pés secándoos cunha toalla, pois fun a túa escrava e logo chamáchesme princesa, princesa. Ah, entón levanteime na miña pel dourada, e ritmei os salmos, e tirei a roupa, e soltáchesme as bridas, e soltáchesme as rendas, e solteime os botóns, os osos, as confusións, as tarxetas postais de Nova Inglaterra, as noites de xaneiro ás 10, e como trigo medramos, acre sobre acre de ouro, e colleitamos, colleitamos. Aos 6 anos vivía nun cemiterio cheo de bonecas, eludíndome a min mesma, ao meu corpo, o sospeitoso desta morada grotesca. Todo o día encerrado no meu cuarto tras rexas, unha cela. Foi o exilio sentado todo o día nun nó. Falarei das pequenas crueldades da infancia, pois son a terceira, a derradeira en ser dada e a derradeira en ser tomada. Das humillacións nocturnas cando a miña nai me espía, da vida do día encerrada no meu cuarto, a non desexada, o erro que a miña nai cometeu para afastar ao meu pai do divorcio. Os amigos do romántico, románticos que sobrevoan mapas doutros países, cadeiras e narices e montañas ata a selva negra e Asia, e cativos en 1928, o ano do eu, por erro, non por divorcio, senón no seu lugar. O eu que se negou a mamar en peitos que non podía compracer, o eu cuxo corpo medraba inseguro, e eu pisando as narices das bonecas que non podía romper. Penso nas bonecas, tan ben feitas, tan perfectamente ensambladas que contra min estreitaba, bicando os seus beizos imaginarios. Recordo a pel tersa das recén chegadas, a pel rosada e os serios ollos de porcelana azul, viñan de países misteriosos, sen dores de parto, ben nacidas en silencio.
O closet foi o lugar onde ensaiei a miña vida cando desexaba ir de visita, todo o día entre zapatos, lonxe do brillando no teito, lonxe da cama e da pesada mesa, da mesma rosa terrible repetíndose nas paredes. Non o puña en dúbida. Escondínme no closet como a quen se esconde nunha árbore. Medrei nel como a raíz, e sen embargo fraguaba cada plan de fuga, creendo que levaría o meu corpo ao ceo, arrastrando a costas como unha cama enorme. E a pesar de ser torpe, tiña certeza de que chegaría ou ao menos subiría como sube un elevador. Con tales soños, almacenando a súa enerxía como un toro, proxectaba o meu crecemento e a miña feminidade como a quen pon coreografía a unha danza. Sabía que se esperaba entre os zapatos deixarían de ser do meu tamaño, os pesados Oxford, os toscos vermellos para executar, zapatos que xacían como a consortes, os tenis engrosados polo branqueador e logo os vestidos balanceándose sobre a miña cabeza, sempre enriba, valeiros e sensatos, con cintas e olanes, con pescozos e anchos dobradiños e malos augurios nos cintos. Todo o día me sentaba retacando o meu corazón nunha caixa de zapatos, refuxindo a preciosa ventá como un terrible ollo por onde tusían os paxaros, encadeados ás árbores erguidas, refuindo o papel tapiz do cuarto, onde unha vez e outra as linguas floreaban, saindo dos beizos como a casulos mariños. E así pasaba o día agardando que a miña nai, a grande, chegara a espir pola forza. Xacía silenciosa, atesourando a miña pequena dignidade, sen preguntar acerca da rexa ou do closet, sen pôr en dúbida o ritual para deitarme cando, sobre o mosaico frío do baño, estendíanme a diario, buscando faltas. Non sabía que os meus osos, eses sólidos, esas pezas de escultura, non las carían. Nada sabía da muller que sería, nin do sangue que cada mes brotaría en min como a unha flor exótica, nin das nenas, dos monumentos que se abrirían paso entre as miñas pernas, dúas nenas cambradas respirando tranquilas, cada cal durmindo na súa miúda beleza. Non sabía que a miña vida, ao fin, como a camión arrollaría da miña nai, e que o único que quedaría do ano no que tiven 6 sería un burato pequeno no meu corazón, un punto xordo para poder oír máis claramente o nunca dito. Agora que o preguntas, a meirande parte dos días non podo lembrar. Camiño vestida, sen marcas desta viaxe. Logo a case innomeable lascivia regresa. Nin sequera entón teño nada contra a vida. Coñezo ben as follas de herba que mencionas, os mobles que puxeches ao sol. Pero os suicidas posúen unha linguaxe especial, ao igual que os carpinteiros, queren saber con que ferramentas. Nunca preguntaron por que construir. En 2 ocasións expreseime con tanta sinxeleza, posuín o inimigo, comín o inimigo, aceptei a súa destreza, a súa maxia. Deste xeito, grave e pensativa, máis tibia co aceite ou a auga, descansei, babeando polo burato da miña boca. Non se me ocorreu expoñer o meu corpo á agulla, ata a córnea e os ouriños sobrantes perdéronse. Os suicidas xa traicionaron ao corpo. Nados en vida non sempre morren, pero cegados non poden evitar unha droga tan doce que ata os nenos mirarían cun sorriso. Empurrar toda esa vida baixo a túa lingua, que, por sé mesma, se converte en paixón. A morte é un oso triste, cheo de golpes, dirías, e a pesar de todo ela me espera, ano tras ano, para reparar delicadamente unha ferida, para liberar o meu alento da súa daniña prisión. Balanceándose alí, ás veces atópanse os suicidas, rabiosos ante o froito, unha lúa inflamada. Deixando o pan que confundiron cun bico, deixando a páxina do libro aberto descoidadamente, algo sen dicir, o teléfono descolgado, e o amor, calquera que tivera sido, unha infección. Non chegara lonxe o día de raro verdor, no que cantarei a lúa odiada que dá luz á miña espesa cabeza cortada á navalla, que dá luz aos ventos brutais, as flores agudas que arden nos dedos baixo as curas benignas, a estrela que se ocultaba cando xa chama,
a chuvia húmida baneándose na súa nudez repulsiva, o sol amarelo que traspasa as peles marcando escuras pegadas, o reloxo enviado dende o inferno interruptor dos velos soños, aos mares xeados arrastrando lixos, ondas, cintos, dourados ardores nos ollos. Noite tibia, sensación placenteira. Os sons abstractos das vías colmaban os seus oídos eufóricos. Pensaban no porto que viña tan seguido, porto de cores impresionistas e homes sucios de brazos mollados e brillantes e velo crecido e húmido. Homes impasibles a un lonxe maravilloso, ao ceo entre os barcos, a paisaxe de conxunto, ao chan atesorado de obxetos de lugares remotos como abocados de mundo no melancólico corazón dun mar. Sí, fundirse unha noite nas rúas do porto, camiñar, sí, soa, sempre soa, lenta, moi lentamente, e o aire estará encirrado, será un aire cosmopolita e o chan cheo de papéis de cigarros que algunha vez existiron, brancos e fermosos. Sí, seguirase camiñando, fundirse, escuridade, camiñar, sí, e unha estrela dará a súa cor á áncora de prata que levaba no seu peito, tirar a áncora, sí, moi xunto a ese barco xigante de raias vermellas e brancas e verdes, irse e non volver. Unha pantera macho ronda, persigue, un día destes matarame por fin. A súa avidez acendeu os bosques, o seu incesante asexo é máis altivo que o sol, máis suave, máis delicado desliza o seu paso, avanzando sempre as miñas costas. Desde a esquelética cicuta, os corvos colbean estrago. A caza comezou. A trampa funcionou. Rabuñada polas espiñas, con olleiras exauta, atraveso penosamente as rochas, o branco e ardente mediodía. Na vermella rede das súas venas, que clase de lume flúe, que clase de se desperta. A pantera, insaciable, escudriña a terra, condenada polo noso ancestral delito, xemendo, sangue, deixade que corra o sangue, a carne a desaciar a ferida aberta da súa boca, afiados os lancinantes dentes, suave, a queimante furia da súa pelaxe, os seus beixos agostan, dan sede, cada unha das súas fouces é unha silva, o fado funesto consuma ese apetito. Na estela deste felino feroz, ardendo como fachos para a súa dicha, carbonizadas e esnaquizadas, xacen as mulleres, convertidas na carnaza do seu corpo voraz. Agora os outeiros incuban, enxendran unha sombra de ameaza. A medianoite ensombrece o tórrido souto, o negro depredador, impulsado polo amor, as gráciles pernas prosigue ao meu ritmo. Tras as enmarañadas matogueiras dos meus ollos, axexa o áxil. Na emboscada dos soños, brillan esas garras que rachan a carne, e famentos, esas coxas recias, o seu ardor en gaiola, prende as árbores, e eu fuxo, correndo, coa pele en lapas. Que bonanza, que frescor me pode envolver cando o ferro candente da súa mirada me marca. Eu tírolle o meu corazón para deter o seu avance, para apagar a súa sede. Malgasto meu sangue porque elo devora todo e, na súa ansia, continúa buscando comida, exixindo un sacrificio absoluto. A súa voz axéxame, engaiólame, introdúceme ao lance. O bosque destripado derrúbase feito cinzas, aterrada por un anelo segredo, esquivo correndo o asalto da súa radiación. Tras entrar na torre dos meus temores, pecho as portas a esa escura culpa, atrancoas, unha tras outra, atrancoas. O meu pulso acelera, o sangue retumba nos meus ouvidos, as pegadas da pantera lamben os escanos, subindo as escadas. A cámara escura do ollo rexistra as paredes pintadas, concisas, mentres unha luz eléctrica flaxela os nervios crómicos dos caños en carne viva. Semellante pobreza golpea o ego,
sorprendida, núa no seu mero cuarto actual. A extraña persoa que aparece no espello do lavabo adopta un sorriso público, repite o noso nome, aínda que reflectindo escrupulosamente o seu pánico cotián. Até que punto somos culpables cando o teito non revela ningunha fenda descifrable, cando o lavamans que o soporta non ten outro xeito santo de invocar a abluvación física e a toalla nega secamente que as feras caras de troll axexan nos seus explícitos pregues, ou cando a fiestra, cegada polo vapor, xa non deixa entrar a oscuridade que amortalla as nosas expectativas con sombras ambiguas. Fai 20 anos, a bañeira familiar enxendraba un montón de augurios, pero agora as súas villas non orixinan ningún perigo. Mergullámonos. Baixo a auga, os nosos membros fluctúan, lixeiramente verdes, tremendo cunha cor moi distinta á da nosa pel. Poderán os nosos soños borrar algunha vez as pertinaces liñas que debuxa a forma que nos encerra. A realidade absoluta logra introducirse mesmo cando o ollo rebelde se pecha. A bañeira existe ás nosas costas, as súas relucentes superficies están en branco, son verdadeiras. A veracidade non debe campar as súas anchas. O día a día obríganos a recrear todo o noso mundo, disfrazando constante horror cun abrigo de ficcións multicolores. Enmascaramos o noso pasado co verdor do Edén, coa pretensión de que o brillante froito do futuro renaza a partir do envío desta perda actual. Nesta particular bañeira, dous xeonllos sobresaen como dous icebergs, mentres os diminutos pelos castaños se ourizan nos brazos e nas pernas, formando un floco de algas. O xabón verde percorre as revoltas augas dos mares que rompen nas praias lendarias. Enchidos, pois, de fe, embarcaremos no noso navío imaginario e vogaremos temerarios por entre as sagradas illas do Tolo, até que a morte faga anacos as fabulosas estrelas e nos torne reais a nós. Non hai erro, é a paixón, nin conto nin mentira só, dun día. Se tivéramos vida ao mundo a servir ao amor. Se tan só houbera certeza, pero outeiro, montiño, pola atracción da cima medimos, dicimos, o nivel dos montes. Nas paraxes de Breixo Leonado, os sufridos piñeirais solitarios, o delirio máis aló do nivel da vida. Tómame, son túa. A familia doce, ronda, os murmurios que devoran, xa que vimos ao mundo como anxos do amor. Pasarán os anelos, a pedra de bandita será cambiada en chan, será esquecida. Entón se construirá nosa montaña, pabellóns, recintos, arruinada. Din que nas lindes das ladeiras o aire é xa moi puro, vívese ben. Construiremos ali os nosos farrapos, trazaremos linteis en herba viva. Nivelaremos fendas e fondais ao envés, porque fai falla que un argueiro de fogar faga feliz alo menos a algún máis, dita, no fogar. Felicidade, no fogar, despojada de amor, só ficción e tensión nas túas venas. Hai que ser muller para soportalo. Era velo e bo cando ti viñas. Felicidade, no fogar. De amor tranquilo, sen impoñer ruptura nin coitelo. Das ruínas da nosa dita, unha cidade erixirase para esposos e esposas. E con donaire na natureza, se podes, peor aínda, xa que é tan cedo, poderán os mercadores en veraneo sobar e resobar as súas mercadorías. Inventaremos pasadizos curvos ou lisos. O fogar, chisca a chisca, será construído. Tras a nosa lectura, cabe cuestionarnos por que as voces destas mulleres se conseguiron sobrepoñer ás circunstancias temporais e sociais, asentándose na memoria dunha sociedade inflexible, converténdose nun referente hoxe en día para as que escribimos coa ilusión de chegar ao máis alto, anhelando ver como os nosos escritos trascenden e resultan propicios noutros sentires.
Algúns poderían chegar a dubidar da efectividade da poesía como terapia fronte aos trastornos mentais, pese a ser unha vía de evasión e escape empregada dende fai centos de anos e recomendada por profesionais. Sen embargo, é lóxico que nos xorde a pregunta de para que tanta poesía se ao final remataron como remataron. Levo lendo poesía moitos anos e incluso os propios poetas e poetisas testifican que a poesía non te salva, pero concede ese instante certeiro de luz que te permite recoñecer a ferida para despois respectala. Quizáis elas non tiveron a sorte de contar con todos os medios que precisaban para sair da tormenta e salvarse, pero o impacto que provocaron as xeracións posteriores foi máis que dabondo para contrarrestar unha opinión allea chea de prexuizos. Porque o que si está claro é que a día de hoxe salvan a vida de persoas valeiras por dentro, que atopan a luz en algo tan abstracto como as palabras e que, sen embargo, poden chegar a curar máis que os propios medicamentos. Porque non hai nada como a sentirse comprendida en medio da dor e da soidade. Como diría don Ramón, figura que todos os pazos destas terras foron trazados á mesma idea, todos eles miran para a posta do sol. Imaxina, pois, que os versos, as estrofas e rimas da poesía sempre dan sentido ao solpor que, após o veludo escuro da noite, deixa un novo rexurdir. Até aquí o noso programa. Grazas.